Damas y caballeros, muy buenos días. Bienvenidos a estos encuentros de Nueva Economía Fórum, Foro Tribuna Galicia, en el Hostal de los Reyes Católicos. Hoy tendremos la oportunidad de escuchar las propuestas y las ideas de uno de los candidatos a la alcaldía de Santiago de Compostela. En este caso, Rubén Cela, candidato a la alcaldía de Santiago por el Bloque Nacionalista Galego. Va a presentar a Rubén Cela Margarita Ledo. Ella es catedrática de Comunicación Audiovisual de la Universidad de Santiago y miembro de la Real Academia Galega. Bos días, bon proveito. Eu sospeito que cada unha das persoas que partillades connosco este pequeno almorzo ten xa unha certa idea sobre Rubén Cela. E non querería facer un retrato no que ou ben il propio non se recoñeza ou no que botedes a faltar ese sorriso que recolle mensaxes perdidas, que move o pensamento ao ritmo da cidade futura en andamento, que é quen de plantarlle cara aos que pretenden seguir sometendo a política aos privilexios. Tamén sei que é arriscado facer un retrato na vila do fotógrafo Casado, que usara pola primeira vez un ollo de peixe para agasallarnos cunha imaxe nova do Pórtico da Gloria, onde Emilio Lavandeira vai e leva a cámara para a rúa, acompasando a foto de improviso, o aceno común, o xesto social, coa imaxe que despois ollábamos no xornal. A inventio na demostratio. O que aínda non se experimentou cando observar o que facemos a xente da pé foi construindo un legado que identifica Santiago na unión de iniciativas nunca vistas co rigor. Mais perto, máis certo, esta é a atitude que une Rubén Cela cunha xinea afeita a identificar o que no común é necesario. Formouse como economista na Universidade de Santiago, onde se especializa en Dereito Tributario. Se no nivel profesional ten participado en proxectos europeos, a súa actividade política levouno hai algúns anos cara a unha área a así chamada de xuventude e solidariedade, na que hoxe se congregan problemas cruciais que atinxen 22.000 vidas precarias que puxan día a día polo dereito máis elemental. Un acobillo, un prato quente, un remedio cando a saúde falla e non vai fallar. O desacougo que atinxe rapaces e rapazas en perspectiva de traballo e de habitáculo, sen sequer o Festival dos Abrazos. Concelleiro portavoz do BNG, cando as outras persoas da equipa do Bloque no Concello, Rubén Cela desenvolveu un labor de vixía e de oposición a manobras escuras, tal a tentativa de facer desaparecer o segundo mercado de gando do Estado español, o de Amio, ou delirios especulativos na finca do Espiño que ben coñecemos. Do relatorio interminável, escollo unha instantánea, con data 12 de abril de 2012. Rubén Cela abre as portas da sala do Grupo Municipal do Bloque para que o Leo Basi, ese bufón que continúa unha tradición familiar de 180 anos de payaso, pudera anunciar un seu espectáculo de escarnio e maldicer que non lle caía en gracia ao poder. E foi aí cando Rubén Cela, no momento preciso, toma posición. Anima a outros colectivos a tomar posición e no auditorio da Facultade de Xornalismo asistimos a performance irreverente e inocente dun Leo Basi que hai pouco, ao voltar á universidade, desexábanos sorte. Porén, a persoa candidata á alcaldía tamén se define naqués e naquelas que lle dan corpo ao manifesto. E unha cidade pensada dentro das conexións entre utopía, aplicación do coñecemento e máis ironía, no Santiago de Bello, onde no 1800 xa é a rúa El Catón Compostelano, un xornal que no número 2 soergue a bandeira do galego, falamos do 1800, non levamos andado moito, semella. E nas súas páxinas defende a educación para a muller, non podía faltar, entre outras achegas, a do feminismo. Esa peza de aprendizaxe sen a que non é posíbel a igualdade, como é parte da igualdade a educación e a saúde públicas, que, canda outros servicios, son a cerna dun concello no que o pobo ordena. Depende de nós volver gozar de intervencións medioambientais como cando ven negativo responsabilidades no goberno local. Benzón, Elvira Cienfuegos, non sei por onde andas, polo río Sarela, pola Granxa do Sesto, por Brandilla, pola Selva Negra. Depende de nós acadar unha cidade sustentável en bici
ou a pé polos camiños escolares, en armonía con usos que non extrañen a música, o arte na rúa, nen o entrezado asociativo veciñal, o comercio pequeno, a interculturalidade que chega co turismo e non só, entrezado que durante un tempo se sentiu parte tamén das institucións e que tivo voz nunha estructura a recuperar os consellos de participación cidadá. Xeracións, ollares e competencias diversas axuntámonos nun abano que inclúe a quen lles fala, cofundador en 1991 dos Estudios de Comunicación na Universidade de Santiago de Compostela e que chega a Jonathan Barral, estudante de xornalismo, coordinador da emisora online Campus Culturae, xinete para ecuestre multipremiado, todo un exemplo. E pois que a cidade é resultado de cruzamentos múltiples, iso sí, nun clima variável que fai que non lle teñamos medo ás mudanzas, cruzamentos nunha xeografía física e humana da que fan parte persoas que aparecen e desaparecen, vendedoras de peixe, de flores, de verduras, de elefantiños da sorte polas noites, o pequeno transporte que debala por entre ruelas, paseantes nos que a melancolía é tamén unha certa conciencia da perda de símbolos que, como o xantar democrático de Conxo, anuncian a renacenza, imos escoitar a aposta do BNG a asembleas abertas no lugar no que un día a terra produciu estrelas e que outra vez queremos habitar. Rubén Cela. Moi bo día a todos e a todas. Grazas ao Fórum Nova Economía por me convidar a participar neste encontro. Obrigado, Margarita, polas túas palabras. Para mí, desde logo, unha honra ser presentado por unha persoa como a ti e, sobre todo, grazas a todos e a todas vos pola vosa presenza. Gobernar é priorizar no presente con perspectiva de futuro. E gobernar Santiago é un privilexio e un gran reto. Unha cidade con séculos de historia, patrimonio da humanidade, capital dun país e capital europea. Nesta primeira intervención quixera esbozar, aínda que sexa a trazo grosso, os 5 piares básicos sobre os que se asenta o modelo de cidade de concello que defende o Bloque Nacionalista Galego, Asambleas Abertas para Santiago de Compostela. O social, o laboral, o de calidade de vida, o cultural e o dos servicios públicos. O primeiro deses piares é unha Compostela social. Nos últimos anos, tasas de desemprego moi altas e prolongadas no tempo, sumadas á eventualidade de precarización, provocaron que esteamos a vivir en Compostela unha situación de auténtica emerxencia social. Hoxe, segundo os datos manexados por Cáritas, viven no concello máis de 22.000 persoas en risco de exclusión social, das cales máis de 4.000 se atopan nunha situación de pobreza extrema. Malia a reforma local do Partido Popular para recortar as competencias en materia social nos municipios, para o BNG Asambleas Abertas, a atención ás persoas debe ser o primeiro. O Concello ten que estar ao lado da xente e especialmente da que está a pasalo peor. O Concello debe colaborar máis e mellor coas entidades sociais que actúan na cidade e que fan unha labor encomiável, mas iso non pode ser unha excusa para que o Concello desatenda as súas responsabilidades. Un Concello non pode confundir nunca a caridade con xustiza social. Por ese motivo, a primeira medida que tomará un goberno do BNG será de reforzar o Departamento de Servicios Sociais Municipal e establecer, en coordinación co sector, un plan de choque contra a pobreza e a exclusión social que inclúa, entre outras medidas, a dotación dun fondo de acción social e de loita contra a pobreza para atender as necesidades máis básicas e urxentes, compaxinado cun programa de inclusión sociolaboral dirixido a persoas e grupos excluídos en que se reformulase a chamada renda social cunha dotación económica que permita chegar a todas as persoas, que permita que todas as persoas que o precisaren puderan recibir cuantías que sexan realmente efectivas e compatíveis ca Risga e outras axudas públicas. Unha reformulación da actual política de vivenda que pasa por entendela como un dereito básico e non un privilexio, e para iso compre impulsar unha oferta de vivenda protexida en réxime de alugueiro para as familias con menos recursos e declarar a Santiago
concello libre de desafiuzamentos e actuar en consecuencia. A suministración dos servicios básicos municipais a persoas e familias en situación de vulnerabilidade con tarifas sociais ou sin custo, así como a revisión das ordenanzas fiscais para aplicar criterios de progresividade e exención para persoas en risco de exclusión social. Ademais, abordaremos outro tipo de actuacións transversalmente, como a creación dunha liña de axudas para o material escolar para fogares sen recursos ou garantir a gratuidade do bus urbano para persoas paradas de longa duración. O segundo dos piares nos que asenta a nosa proposta é o de facer de Santiago un concello bo para traballar. Os últimos anos determinaron un contexto económico difícil para Santiago, que se viu agravado por unhas políticas austericidas desde a Xunta de Galiza e o Goberno Central, a desregulación do mercado laboral, o recorte de dereitos das e dos traballadores, a rebaixa dos salarios públicos, a suba de impostos como IVE dos combustíveis, luz, gas, auga, a reforma das pensións e o aumento da idade de xubilación, recortes no gasto productivo, privatización de empresas públicas rendíveis, bancarización das caixas de aforro, diminución do gasto social, introdución de copagamentos no ámbito sociosanitario. É certo que o comportamento teórico das cifras de paro a nivel local no último ano foi positivo. Pasamos dunha taxa de desemprego en 2013 do 22,2% a un 17,7% en 2014. Porén, esa evolución non pode agochar varias cousas. Por unha banda, hai que ter en conta que os últimos datos de paro rexistrados no ámbito local, coñecidos onte, cifran en 7.836 as persoas desempregadas en Santiago de Compostela. Mas realmente son moitos e moitas máis, xa que ese dato non recolle as persoas que esgotaron a súa prestación por desemprego e xa non fichan nas oficinas do Servicio Galego de Colocación, nin os milleiros de mozos e mozas que emigraron nos últimos anos, nin as persoas que están a ampliar de xeito artificial os estudos ante a nula perspectiva de atopar traballo. E, por outra banda, hai que ter en conta que a inmensa maioría do pouco traballo que se crea é eventual e precario. É certo que a Administración local ten poucas competencias nesta materia. As políticas pasivas de emprego son competencia exclusiva do Estado, as activas recaen fundamentalmente na Xunta de Galiza, pero iso non quere dicir que o Concello non teña nada que dicir e que facer en materia de creación de emprego e reactivación económica. A pesar das limitacións competenciais e orzamentarias, o Concello pode e debe facer máis do que fixo até agora. Para isto, o que ten que existir é a vontade política de non ser simplemente un espectador e intervir na economía local cos instrumentos que o Concello ten ao seu alcance. Santiago conta cunhas características específicas que a fan moi diferente do resto das cidades galegas. Algunha delas son importantes ventaxas comparativas que, acompañadas das políticas acaídas, teñen que servir para mellorar nalgúns dos indicadores económicos e sociolaborais. Somos a capital política e administrativa de Galiza con todo o que iso implica. E tamén a capital dunha das comarcas máis importantes do país en termos demográficos e económicos. Contamos cunha posición de centralidade xeográfica e comunicativa e cunhas importantes infraestructuras de comunicación en funcionamento ou previstas tanto aéreas, ferroviarias como por estrada. Contamos cunha importante dotación de novo solo industrial xa operativo e con outros importantes desenvolvementos previstos. Temos unha importante universidade pública de prestixio e máis de 500 anos de historia e punteira en diferentes ámbitos. Somos o motor turístico de Galiza e o punto final do máis bello itinerario intercultural e de peregrinación de Europa. E somos unha área sociosanitaria punteira, co CHUS e un importante campus vida e unha facultade de medicina da que agardamos que ese principio de acordo, non moi claro, por certo, garanta a ubicación definitiva desa facultade en Santiago. É evidente que Santiago ten, en termos económicos e de xeración de emprego, grandes potencialidades para o futuro, mas as potencialidades pódense quedar niso, en potencialidades se non van acompañadas das políticas acaídas. O primeiro perigo co que nos atopamos é cunha economía excesivamente tercializada. Os últimos datos dispoñíveis do Instituto Nacional de Estatística son moi reveladores ao respecto. O 85% das afiliacións á Seguridade Social en Compostela correspóndense co sector servicios, a porcentaxe máis alta das 7 cidades galegas.
Pola contra, só o 7,6% se corresponde ca industria, con moita diferencia a porcentaxe máis baixa das 7 cidades galegas. A excesiva dependencia do sector servicios significa, por norma xeral, empregos máis estacionais e máis precarizados, pouca especialización e menor xeración de valor engadido. E no caso concreto de Santiago, unha grande dependencia do sector turístico e da marcha de institucións como a Universidade ou a Xunta de Galiza. Precisamos, pois, equilibrar o noso tecido productivo, mellorando e profesionalizando máis sectores económicos tradicionais como o turismo ou o pequeno comercio, mais alentando novos sectores de actividade que contribúan a diversificar a nosa base productiva. Nese sentido, o primeiro obxectivo que marcaremos será o inicio dun proceso de reindustrialización de Compostela como terceira área comercial e industrial de Galiza. Para alcanzar ese obxectivo, desde o noso punto de vista, son imprescindibles varias cousas. A primeira delas, ter disponibilidade de solo industrial. Durante moito tempo, Santiago tivo un enorme problema para a consolidación e o desenvolvemento do seu sector industrial por mor da falta de solo. Hoxe non é así. Fixos un esforzo moi importante na última década coa incorporación da área industrial de Costa Bella e posteriormente da Xionlla e, ademais, existen outros 2 solos que, aínda que estean metidos no fondo de algún caixón, están programados e non son menores como son os de Fornarís e o Polígono Tecnolóxico de San Marcos. Porén, a experiencia histórica arroxa unha importante ensinanza. Ter solo industrial dispoñível é condición necesaria, realmente imprescindível, mas non suficiente. Hoxe, o problema non é de falta de solo, sino de falta de demanda. E nesa falta de demanda é evidente que influe un contexto socioeconómico adverso, mas fundamentalmente existe un problema de prezo. O solo industrial en Santiago é moi caro. É caro comparativamente a outras áreas industriais galegas, carísimo respecto do norte de Portugal. Por lo tanto, este é un factor clave sobre o que se debe actuar se realmente se quere que o polígono da Xionlla deixe de ser unha plantación de toxos e se converta nun dos grandes referentes industriais e logísticos de Galiza e do noroeste peninsular. Resulta imprescindível revisar a baixa o prezo do metro cuadrado de xeito máis drástico que os postos en riba da mesa todo o momento e estudar diferentes modelos de flexibilización nos pagamentos e mesmo nos reximes de propiedade. Tampouco é menor rematar as actuacións pendentes en materias de comunicacións, tanto desde o dobramento da entrada ao polígono do Tambre, a variante de Aradas que permitiría acurtar traxectos e desviar un fluxo importante de tráfico pesado do centro da cidade, así como orbital que permitiría a conexión directa desta área industrial ca autostrada AP9 e tamén ca autovía Lavacolla e, polo tanto, conexión directa co aeroporto e, no futuro, coa autovía Lugo. Tamén sería importante a instalación da terminal de mercaderías prevista no propio Pexón e a mellora do transporte público ás áreas industriais, hoxe absolutamente insuficiente a pesar de aumentar no último tempo 4 frecuencias. Por último, o Concello non pode agardar cos brazos cruzados a que as empresas chamen á porta. Debe ter un papel moito máis proactivo na captación de novos capitais e proxectos empresariais para Compostela, así como por os medios para que os xa existentes non marchen como desgraciadamente está a acontecer. Nese sentido, é fundamental priorizar a captación de empresas verdadeiramente productivas. As poucas empresas que se asentaron ata agora na Xionlla son empresas que non son industriais, sino de servizos, normalmente de capital non galego e que a súa plusvalía non reverte nin na cidade nin no país. Crean uns postos de traballo máis que relativos porque os que xeran por un lado marchan normalmente multiplicados polo outro co peche de pequeno comercio do sector respectivo. Nós non podemos seguir permitíndonos que a universidade e o empresariado local sigan vivindo de costas. Non podemos desperdiciar especialmente o potencial innovador na creación de empresas de base tecnolóxica e do sector biosanitario. É crucial aproveitar o plus que significa a USC e estamos convencidos de que o Concello debe ser o primeiro apoio para as reclamacións da Universidade de Santiago de Compostela nun momento como actual no que se está negociando o plano de financiamento. É prioritaria a súa defensa. E por iso o BNG ten levado a necesidade de mellorar o seu financiamento tanto o Pleno Municipal como o Parlamento de Galiza en diferentes ocasións e seguiremoslo facendo as veces que faga falta. Outro sector que desde o noso punto de vista se debería potenciar é o agrario.
Santiago é un concello cun grande potencial no ámbito do sector primario. Somos un concello de 23 parroquias e 223 km cadrados. Por lo tanto, un concello cun grande rural no que na última década teñen pechado un importante número de explotacións agrarias. Todas as actuacións saídas neste último período desde o concello foron na dirección oposta. Desde sancionar a un gandeiro aplicándolle unha ordenanza pensada para animais de compañía ata o intento de pechar o mercado de gando de Amio, por certo, un dos mellores con mellor comportamento no Estado durante o ano 2014, coa venda de máis de 100.000 reses de vacún só por trás do de Torrelavega e cun volumen de negocio de máis de 42 millóns de euros. Nese sentido, o BNG apostará pola potenciación do sector agrogandeiro e de horta e demandaremos e apoiaremos o impulso que puidera dar a Xunta de Galiza para incorporar xente nova ao sector primario. A hostelería e o turismo xogan un papel clave na actual estrutura económica de Compostela, tanto en termos económicos como laborais. Desde o noso punto de vista, é preciso facer unha reflexión de fondo sobre o modelo que lle convén a Compostela e o que non. Debemos promover un turismo diferente, mellor para o sector e para o conxunto de Santiago, de maior valor engadido e de menor impacto negativo na cidade. Para o BNG, o futuro pasa pola desestacionalización e internacionalización. O obxectivo no curto e medio prazo debe ser o aumento da demanda, o gasto e a estancia media. A mellora deses indicadores deberá redundar na creación de máis e mellores postos de traballo, así como nunha maior profesionalización do sector e do nivel de reinvestimento dos beneficios en Santiago. Precisamos consolidar os actuais mercados emisores e abrir outros novos. Para iso hai que revisar dunha vez o sistema aeroportuario galego. A coordinación, complementaridade e especialización teñen que pasar dunha vez do papel á práctica. Seguir competindo entre nós ten un só gañador, que é Sacarneiro, e un claro perdedor, que é toda Galiza. Temos que mellorar a conectividade aérea potenciando o aeroporto de Lavacolla como aeroporto central e de referencia de Galiza, cunha especialización no tráfico internacional, cunha política clara de captación de novos operadores e conexións, así como outro modelo de promoción exterior. Só hai futuro con máis rutas, máis frecuencias e mellores prezos. Para iso sería básico o establecemento dunha base logística permanente de algunha aerolínea de baixo custo ou de bandeira. Hai que facer unha aposta decidida de apoio ao pequeno comercio. Vainos a vida da cidade nelo. Estes días que tiven a oportunidade de falar de novo con moitos comerciantes e cas directivas de varias asociacións, a reivindicación fundamental é unánime, dar facilidades para poder competir cas grandes superficies que, entre outras cousas, contan con aparcadoiros gratuitos e fáciles accesos. Iso pasa por outra política de mobilidade, da que falarei máis adiante, e dunha actuación máis coordenada e potente de promoción, así como da agilización das tramitacións burocráticas a hora de comezar unha nova actividade económica. No ámbito da construción, daremos prioridade á rehabilitación e á mellora de vivendas fronte á construción de vivenda nova, co obxectivo fundamental de que o Concello consiga que exista unha oferta de vivenda protexida en réxime de alugueiro para as familias con menos recursos acorde ca demanda real existente. Entre outras actuacións, presionaremos para que a Xunta de Galiza retome o proxecto orixinal de vivenda protexida en réxime de alugueiro para persoas novas da parcela de Xoán 23 en detrimento do proxecto de Agustín Hernández e do IGUS de facer nesa parcela vivenda privada de luxo con vistas á catedral. Retomaremos e remataremos a rehabilitación integral nas áreas de Vistalegre e Pontepedriña. Retomaremos con moito maior impulso a rehabilitación na zona histórica, así como o estudo de actuacións de rehabilitación en barrios como Almáciga e Vite. Esta diversificación da base productiva de Santiago, que lles acabo de relatar, será básica para crear novos postos de traballo de calidade, mais o Concello tamén pode actuar de xeito directo tanto na creación de emprego público como na coordinación do conxunto de administracións e axentes sociais. Creemos que é imprescindible a creación dun consorcio polo emprego desde onde optimicemos os recursos das administracións en materia de políticas activas de emprego. Hoxe fai cousas o Concello, a Diputación, a Xunta, na maioría dos casos cada un polo seu lado, ás veces duplícanse, triplícanse actuacións, moitas outras quedan sen cubrir. Nos creemos que ese consorcio
tiña que ter incluído a presenza dos sindicatos e da patronal, da universidade, do sector comercial e de outros axentes que terían como primeiro obxectivo, desde logo, implementar un plan de emprego cuadrianual centrado en 3 colectivos: a mocidade, os maiores de 50 anos e, de xeito transversal, as mulleres. Neste caso, incluiríamos tamén aquí as necesarias políticas de corresponsabilidade e de axuda social para as mulleres se incorporaren á vida laboral, partindo das premisas establecidas pola economía feminista. Darlle volta ás prioridades, incluir o que non está na xenda política, porque, como acontece no caso da violencia de xénero, que combateremos até a extenuación, o que non se nomea non existe. Con carácter xeral, incluiremos tamén en todos os pregos de contratación criterios referidos á empregabilidade, estabilidade laboral, creación de novos postos de traballo, incorporación de colectivos de difícil inclusión laboral, así como a reserva de contratos para empresas de economía social. O terceiro dos piares do noso modelo de cidade é que queremos unha Compostela para vivir. Ningún vento é favorável cando non existe un rumbo certo, non? E ou existe modelo de cidade ou non existe. Aquí non hai termo medio. Cando non se ten, como evidenciou este mandato o Partido Popular, gobernase a salto de mata, ocorrencia tras ocorrencia. Non se pode actuar en Santiago cunha visión curtopracista. É imprescindível ter un proxecto a medio e longo prazo. Podemos camiñar máis rápido ou máis devagar en función da conxuntura económica e social, mas debemos saber sempre cara onde camiñamos. Nós, no BNG, témolo claro. Compostela precisa facer unha reflexión colectiva de fondo sobre o modelo de cidade que queremos para as vindeiras décadas e, con base nela, unha programación cuadrianual de actuacións priorizadas en que se contará sempre ca opinión da veciñanza e dos sectores sociais implicados. Nos apostamos por un urbanismo e un modelo de mobilidade que teñan como prioridade as persoas, que garanta altos estándares de calidade urbana, especialmente no referente á prioridade peonil, a seguranza, o uso da bicicleta e, sobre todo, a accesibilidade mediante a eliminación de barreiras arquitectónicas nas vías e espazos públicos. Temos claro o que queremos. Queremos unha cidade máis humana, máis segura, máis vivível, onde as persoas sexan o primeiro, onde se poida volver a escoitar os nenos e as nenas xogando na rúa ou que poidan ir soas ao colexio. E temos boas referencias para facelo. Moito do bo traballo que se fixo en mandatos anteriores en Santiago, sobre todo no que tivo que ver ca conservación e posta en valor da cidade histórica desde os tempos de Xeardo Estévez hasta os tempos da nosa compañeira Olga Pedreira ao frente da Consellería de Rehabilitación e Casco Histórico. Tamén o exemplo do que se pode chegar a conseguir cando hai modelo de cidade e valentía política para aplicalo, como foi o caso do compañeiro e amigo Miguel Anxo Fernández Lores, alcalde de Pontevedra, o que aproveito para lle agradecer hoxe tamén a súa presencia. Temos que revisar de arriba a baixo o modelo de mobilidade da cidade e aplicar unha escala de prioridades diferentes. Primeiro o peón e a bicicleta, despois o transporte público e, por último, o automóbil privado. É preciso mellorar o sistema de transporte público, tanto no que ten que ver co número de liñas e frecuencias do bus urbano como na mellora de marquesiñas, panís informativos e, moi especialmente, no ámbito das conexións coas parroquias do rural e do transporte metropolitano. Para abordar un proceso de humanización dos nosos barrios, resulta tamén imprescindível mellorar a rede de aparcadoiros públicos de contorna que reduzan o tránsito parasitario, así como promover concertos para o abaratamento dos aparcadoiros existentes. Nós pomos en riba da mesa propostas sensatas e viáveis como un novo parking público e de xestión pública no campo de fútbol do Campus Sur, no entorno da bella estación de Cornes, a carón do Conservatorio de Música ou a redefinición dos aparcadoiros no contorno dos hospitais. É un impulso para a construción de novos aparcadoiros públicos en Orixe, en Ames, en Teo, en Ouroso, por parte da Xunta de Galiza e os concellos afectados. Queremos unha cidade histórica con un uso preferentemente residencial e do pequeno comercio tradicional. Hai que abordar a solución de problemas como a limitación da apertura de novos establecementos hoteleiros ou a sobresaturación de tendas de recordos e ampliar os usos incompatíveis que recolle o vixente plan especial. Hai que abordar a necesaria
tarefa de compaxinar ocio, cultura e descanso, ou a necesidade de afrontar disfuncións derivadas da incompatibilidade de protección e accesibilidade cando hai elementos catalogados. Neste sentido, para nós será prioritaria a redefinición do papel do Consorcio de Santiago. Na actualidade, a actividade da rehabilitación do Consorcio está centrada, case que en exclusiva, en edificios religiosos. A partir de agora, o fundamental será a rehabilitación e posta en valor de edificios e espazos públicos cunha clara orientación de revitalización da zona histórica. Queremos unha Compostela verde. Non abonda con ser a segunda cidade do Estado con máis zonas verdes por habitantes. Queremos que sexan diversas, vivas e vividas, cousa na que tivo que ver moitísimo os 12 anos en que o BNG, con Néstor Rego primeiro e con Elvira Cienfuegos despois, mantivo responsabilidades de goberno nestas áreas. Non podemos estancarnos. Hai que manter mellor o que xa temos e pôr en valor espazos naturais públicos, prestando unha especial atención á recuperación e conservación das ribeiras dos nosos ríos, así como a execución do Plan Especial das Brañas do Sar. Resulta imprescindível acometer dunha vez a obra da nova depuradora e avanzar no proceso de achegar saneamento e abastecemento aos núcleos rurais que aínda non o teñen. Queremos facer no vindeiro mandato unha aposta clara e decidida pola compostaxe, promovendo a redución de residuos e separación domiciliaria e a implantación dunha planta de compostaxe propia para Santiago e a súa comarca, tal e como tamén están a impulsar desde a cidade de Pontevedra. O cuarto eixo, unha Compostela cultural. A cultura foi sempre un elemento central da identidade da cidade de Santiago de Compostela en consonancia co seu papel como capital de Galiza. Durante anos, a nosa foi unha cidade referencial en todo o que tiña que ver coa dinamización cultural, tanto na proxección da cultura galega como no diálogo con outras culturas e expresións artísticas. Ese dinamismo en materia cultural tivo, ademais, a complicidade de diferentes iniciativas sociais que ofrecían diversidade e pluralidade ao feito cultural en Compostela. Para nós era e é fundamental que se manteña esa combinación entre a iniciativa social e a institucional, é dicir, a promovida polo Goberno municipal, tal e como fixemos cando BNG tivo responsabilidade de goberno nesta materia. Con todo, o paso do PP polo Goberno municipal significou, no que ten que ver coa cultura, unha evidente desertización do panorama cultural na nosa cidade. A política cultural do PP estivo marcado polos recortes orzamentarios, pola improvisación e a escasa planificación, pola secundarización das expresións culturais propias, pola nula capacidade para a innovación, pola infrautilización e casi abandono dos espacios culturais existentes, pola falta de interlocución coa cultura de base e a represión e silenciamento e afogamento da expresión creadora emerxente na propia cidade. Nós queremos unha política cultural aberta, democrática e participativa, activa, dinámica e creativa, unha política cultural planificada, integrada e sostida, con orgullo do seu e con exhibición do propio. E, por suposto, queremos un concello galego e en galego. Apostamos por un mundo diverso, en que a pluralidade lingüística sexa o principal ben patrimonial que temos obriga de cuidar e legar ás xeracións vindeiras. A cidade e o Concello de Santiago de Compostela caracterizáronse históricamente por ser en lugares con importante presenza do galego e por desenvolver en políticas lingüísticas que contribuíron á recuperación de espazos de uso e o fomento da súa visibilidade social. Compostela debe volver a ser un referente na defensa da utilización do galego e impulsar políticas acaídas e planificadas para este momento e este contexto particular. E é máis precisa que nunca unha intervención desde o ámbito municipal, tanto por coñecernos nos últimos tempos estatísticas preocupantes que sinalan un descenso no uso do galego dramático, como por pretenderen os sucesivos gobernos do Partido Popular borralo e reducilo á mínima expresión. O BNG Asambleas Abertas comprométese a facer da defensa da lingua galega un obxectivo diario en todos os ámbitos da vida municipal. E, por último, un concello con bons servicios públicos e que funcione. Queremos un concello que funcione, unha administración máis áxil e eficaz, e para iso implementaremos todas as medidas tecnolóxicas precisas, así como a revisión da organización
daqueles departamentos que precisen dunha reconfiguración de cara a reducir longas esperas á veciñanza, mellorando os tempos de resposta e atención á cidadanía e, na medida do posible, tenderemos a centralizar a maioría dos servicios administrativos municipais nun único edificio de cara a optimizar recursos e facilitar as xestións á veciñanza. Pularemos pola remunicipalización e maior inspección e control das concesionarias municipais. Para iso crearemos unha inspección de servicios con dotación de persoal e medios para velar polo cumprimento dos pregos das concesións, ao tempo que realizaremos un estudo individualizado de remunicipalización dos servicios privatizados de cara a avanzar na súa xestión plenamente pública. Queremos un concello máis transparente e cunha maior participación real da veciñanza na vida municipal, baixo a premisa de que a participación da veciñanza mellora o concello. Para iso, reactivaremos os consellos de participación ciudadá, o de relacións veciñais, educación, medio ambiente, etc., impulsados no seu día polo BNG e hoxe absolutamente paralizados. Realizaránse tamén orzamentos participativos, mediante un regulamento que garanta a participación directa da veciñanza na súa elaboración, así como consultas directas ao conxunto da veciñanza sobre as decisións máis importantes que haxa que tomar e sobre as que se estime importante que o conxunto da cidadanía se pronuncie. E teremos como prioridade a participación das mulleres na vida política e a mellora da participación e o apoio ao asociacionismo. Nese sentido, crearemos o que nós chamamos nave de asociacións como un gran espazo público con capacidade para acoller físicamente a un número importante de entidades e colectivos. Este, resumidamente, é o noso proxecto para Santiago. Para leválo á práctica fan falta persoas. Nos temos as mulleres e os homes para executalo. Unha candidatura que o froito dun intenso proceso de participación e de apertura do BNG ao conxunto da veciñanza mediante o proceso de asambleas abertas. Trátase dun grupo de persoas plural, composto por militantes e tamén por un número moi importante de persoas que non militan no BNG, mas que estiveron dispostas a dar un paso cara adiante e comprometerse cun proxecto de futuro para Santiago. Unha candidatura que combina a necesaria renovación coa imprescindible experiencia. Veciños e veciñas de diferentes barrios e parroquias, xentes do rural e do urbano, persoas que veñen do momento veciñal, activistas de momentos como das preferentes ou dos emigrantes retornados, dúas loitas, por certo, que o BNG ten levado en innumerables ocasións o pleno e os que lles quero agradecer moi especialmente hoxe a súa presencia aquí, e de outros ámbitos como o cultural, o comercial, o educativo e un longo etcétera. Persoas, todas elas, honestas e honradas, con principios e dunha ética incuestionável, moi implicadas e comprometidas, coñecidas e recoñecidas nos seus barrios e parroquias e tamén nos seus ámbitos profesionais e asociativos. Un equipo cunha ampla capacidade de traballo, cohesionado, con moita ilusión e con perfís diversos para asumir distintas áreas de goberno. Temos proxecto de cidade, temos as persoas para leválo a cabo e temos a credibilidade e o aval do traballo feito ao longo destes anos, tanto desde o goberno como desde a oposición. A cidadanía de Santiago xa coñece o Bloque Nacionalista Galego, sabe o que pode agardar de nós nun futuro goberno e o que nunca verán no BNG. E saben que o BNG é unha organización da que se poden fiar, que demostrou dedicación, traballo, honradez e honestidade e que demostrou que sabe gobernar cando hai que gobernar e que sabe facer oposición responsável e firme cando hai que facer oposición, que sempre dá cara e que sempre está cando hai que estar. E ante o peor goberno da etapa democrática que sufriu este Concello, nós non queremos simplemente cambiar de páxina o 24 de maio. Queremos cambiar de libro. Conseguilo depende de todos e de todas, depende de nós. Moitas grazas. Moitas gracias, Rubén. A tenor pola cantidad de preguntas que temos aquí enriba da mesa, eu creo que xa é conveniente empezar a encargar a cena para esta noite, porque
se teño que trasladar todas as preguntas o galla cantas máis mellor, pero vai ser prácticamente imposible. Co cal, Rubén, lle pido concisión casi telegráfica para que, cantas máis preguntas podamos transmitir á audiencia moitísimo mellor. Empezo xa. A primeira delas, un dos principais problemas de Santiago é a falla de aparcadoiros a prezos asumibles polos traballadores e traballadoras. Como se pode solucionar? Bueno, apuntaba algo ao comezo, non? Eu creo que hai que aprender dos acertos do pasado e tamén dos erros ou das cousas que non funcionaron como debían funcionar, non? Nos fixemos no seu día unha aposta por aparcadoiros disuasorios que eu estou convencido que a medio e longo prazo pois serán un activo para Santiago de Compostela, pero eu creo que o que é importante é dotar a cidade dunha rede de aparcadoiros públicos, de xestión pública, na contorna dos centros de maior interese, non? E que a xente poida desplazarse pois, nun prazo curto de tempo a pé. Nese sentido, pois, como comentaba antes, plantexamos algunhas medidas moi concretas. Nós creemos que unha ubicación moi acaída sería, por exemplo, un parking subterráneo debaixo do actual campo de fútbol do campus sur da Universidade. Daría servicio non só ao campus, co que se podría reorganizar tamén incluso o aparcamento e a mobilidade en superficie do propio campus sur, sino que daría servicio pois, a todo o tráfico que ven da zona sur, de Bertamiráns, de Milladoiro e dunha parte importante do Concello. Creemos que no entorno da estación de Cornes hai unha parcela que é propiedade do Adif. No seu día xa houve un estacionamento de borde que funcionaba moi ben porque a distancia é relativamente curta, como no caso de Pontepedriña, pero son 200 prazas escasas. Creemos que hai outras bolsas, como a carón do Conservatorio de Música Profesional ou no ámbito da actuación que se pudiera facer na estación intermodal, non? Nos o que facemos, desde logo, é unha aposta clara por estacionamentos de tipo público e de xestión pública, como é actualmente pois, Xoán 23 ou o parking de Belvís, porque creemos que, aparte de ser un mellor funcionamento, pois o que nos pode garantir é forzar competencia que a iniciativa privada, pois que agora mesmo, pois como comentaba, pois ten uns precios pois que non son asumibles pois para unha parte importante da poboación. Por lo tanto, eu aposto claramente por un proceso de maior humanización da cidade, pero eu creo que non se poden reducir aparcamentos en superficie se o tempo non se dan outro tipo de alternativas. Iago Méndez pregunta: que medidas pensa para parar os desafizamentos? Bueno, eu creo que directamente o Concello de Santiago ten que declarar Santiago Concello libre de desafiuzamentos. Eu creo que, desde logo, o Concello de Santiago debería garantir, en primeiro lugar, que a Policía Local non interveña en ningún deses procesos e debería garantir que se algunha familia se atopa nesa situación, pois o Concello de Santiago garanta que non vai haber ningunha familia que teña que dormir o raso, non? E nese sentido, pois, ter unha bolsa o suficientemente potente para garantir vivenda pública, para garantir un dereito absolutamente elemental. Por desgracia, nós tivemos que vivir varios casos, non? Nos mesmos pois, estivemos intentando paralizar un desafiuzamento en Arins, conseguímoslo nunha vez, por desgraza na segunda vez non, pero eu creo que é unha das grandes lacras do noso tempo, non? E eu creo que, desde logo, tamén o Concello debería ter moi en conta iso a hora da colaboración con entidades bancarias que non aceptan a dación en pago. Rubén, preguntas de compañeiros de prensa. Vou facerlle dúas porque van por aí, o sentido é prácticamente o mesmo, moi parecido. Por exemplo, a compañeira Silvana Moril de Santiago Televisión, de que maneira cree que pode afectar ao Bloque Nacionalista Galego a irrupción de Compostela aberta nas vindeiras eleccións en Santiago? O fío Manuel Gutiérrez da Silva, tamén compañeiro de Radio Nacional de España, porque foi imposible a confluencia con Compostela aberta. Non cree que a división entre forzas de esquerda percibidas como moi similares por moitos cidadáns é un factor desmobilizador e, polo tanto, favorable ao Partido Popular? É dicir, en resumidas contas, Compostela aberta, como ve vostede esta nova tendencia, este novo grupo político que temos en Santiago? Ben, eu, con carácter xeral, creo que nunha democracia que exista diversidade, pluralidade de forzas políticas en si é positivo. A priori, cantas máis opcións políticas, pois máis matices deberá haber, non? E, polo tanto, a representatividade institucional do sentir do conxunto da sociedade, en teoría, debería estar mellor representado, non?
Digo en teoría porque para que eso se producira deberíamos ter un sistema electoral xusto, cousa que non temos. Todos sabemos como funciona a lei DON neste caso para favorecer claramente os partidos mayoritarios, para penalizar os partidos minoritarios e incluso establecer un límite por abaixo de entrada que penaliza especialmente as forzas políticas máis pequenas. Nese sentido, que haxa formacións políticas que se presenten a estes comicios que non se presentaron hai 4 anos, para mí non é motivo de problema. Como vemos nós o escenario electoral? Bueno, o vemos francamente moi aberto. Eu creo que estamos nun escenario político en xeral e tamén en particular en Santiago tremendamente variable, tremendamente convulso, e o que hai un mes era unha certeza, un mes despois pode ser todo o contrario. Por lo tanto, eu creo que trabucarase que empece que a día de hoxe hai un resultado prefixado ou hai unha imaxe xa fixa para o que vai acontecer o 24 de maio. Eu creo, desde logo, que o escenario está moi aberto. Eu creo que pode pasar absolutamente de todo e, desde logo, creo que o punto de partida do Bloque Nacionalista Galego é un moi bo punto de partida. Eu creo que temos, desde logo, o aval, como comentaba antes, de moitos anos do goberno e estes anos e antes na oposición, e eu creo que a xente saberá decidir que é o mellor para o futuro de Santiago. Que opina da fusión dos concellos? Bueno, o que opino é que este é un debate que casualmente se reitera casi sempre en época electoral e, sinceramente, creo que se aborda con tremenda frivolidade e con tremenda irresponsabilidade. Eu creo que no caso de Santiago é evidente que existe unha realidade metropolitana, comarcal, chamalle X, o que existe unha grande interrelación entre Santiago e os concellos limítrofes. Ninguén discute que o ámbito de influencia vai máis alá de Santiago das súas fronteiras xurídicas. Agora, creo que é un erro grave establecer este debate en termos de fusión sí, fusión non. Si realmente se quere dar este debate, o primeiro que habría que facelo é englobalo nunha revisión da arquitectura institucional do conxunto de Galicia e do Estado español. O que non é normal é que un veciño de Santiago teña por riba de sí 6 estamentos administrativos, o Concello, a Diputación, a Delegación do Goberno, o Estado, a Unión Europea, e que se pretenda habilitar outro tipo de mecanismos sin revisar previamente eso. O primeiro que hai que debatir, o primeiro que hai que facer desde o noso punto de vista é a supresión das diputacións, as supresións incluso das delegacións do Goberno e daqueles ministerios que non teñen competencias porque as competencias están trasladadas ás comunidades autónomas. Eu creo que hai que explorar previamente todos os ámbitos de colaboración. Hoxe é evidente que se podía colaborar en moitas máis cousas das que se está a colaborar e se non se colabora é por falta de vontade política. E eu quero dicir que a xustificación das fusións sería economías de escala, pero non no ámbito municipal sempre se poden conseguir esas economías de escala. Eu creo que se quere abordar con rigor este debate habría que entrar de cheo no problema de fondo. E calquera alcalde deste país ou alcaldesa sabe que o problema de fondo non é o tamaño dos concellos. O problema de fondo é a súa financiación. Quer dizer, existe un problema de financiamento municipal, que temos un sistema de financiamento que é absolutamente insuficiente e injusto e que non ten en conta, no caso galego, a peculiaridade da dispersión poboacional e o que encarece esos servicios ou o envellecemento poboacional. E eu creo que a algunha xente habría que darlle unha lección casi de barrio sésamo. Un concello mal financiado máis un concello mal financiado non dá un concello máis grande ben financiado, dá un concello máis grande mal financiado. E eu creo que hai que explicarle aos veciños as ventaxas e os inconvenientes desas eventuais fusións. Eu non sei se cando se explicara a un veciño de Boqueixón que ten que pagar o imposto de bens inmobles de Santiago ou o imposto de circulación de Santiago, exactamente que opinaría. E non sei se opinaría que as súas parroquias rurais van a estar mellor atendidas, centralizadas en Santiago, sobre todo a tenor de como están atendidas as de Santiago. Entón, polo tanto, eu creo que hai moitos ámbitos onde colaborar. Se existir a vontade, mire, nós temos plantexado moitas veces que certamente existe unha realidade comarcal. Por eso pedimos un novo edificio da Escola Oficial de Idiomas, porque a Escola Oficial de Idiomas non atende só a Santiago. Non se atende esa petición por parte da Xunta de Galicia. Se para estudiar árabe, xaponés, chinés, hai que ir a Coruña para estudiar na Escola Oficial de Idiomas. Iden co Conservatorio Municipal. Quero dicir que o Conservatorio Profesional de Música está absolutamente sobresaturado. Temos pedido ata a saciedade de ampliación. Non dá servicio só a Santiago.
Iden co parque comarcal de bombeiros, co transporte, pois, a perda de frecuencias, por exemplo, o transporte ferroviario con Padrón, o transporte metropolitano. Si houvese vontade de colaborar e de mellorar a xestión conxunta, desde logo, cos mecanismos actuais se habería moitísimas cousas que se poderían facer. Xosé Palacio, da Plataforma de Afectados por Preferentes de Compostela, lle pregunta: o BNG foi crítico coa exención do pago do IBI á Igrexa Católica. Se o Goberno faría pagar o IBI á Igrexa polos espazos non destinados ao culto ou a outros usos de carácter educativo ou social? Bueno, pois a resposta está na pregunta. Sí, témolo reivindicado moitas veces. Nós non pedimos nada raro, por certo, quero dicir, nós o que pedimos é que se cumpla a lei, non? Incluso sin cuestionar o concordato do ano 79. O que pasa é que hai unha disfunción, non? O que di ese concordato é que, certamente, os bens de culto non teñen que pagar o imposto de bens inmobles. Nós nunca se nos ocurriría pedir que a catedral pague o IBI. Os bens que teñen unha funcionalidade social, asistencial, médica, educativa, tampouco teñen que pagar o IBI. Non se nos ocurriría dicir pois, que a cociña económica ou a lorgue de Xoan 23 ten que pagar o IBI. Non vai por aí o BNG. E tampouco os bens que son patrimonio de interés artístico e cultural. Agora ben, a Igrexa Católica en Santiago pois ten tamén outro tipo de propiedades, non? E ten moitas plazas de garaxe, e ten moitos pisos, e ten moitas leiras, e terá que pagar o IBI como pagan todos os veciños e veciñas, digo eu, cousa que, por certo, non se fai hoxe, non? E aparte deso, incluso, hai un agravante, se queres, que hai instalacións comerciais dentro de algún deses edificios que non paga IBI. Por lo tanto, eu creo que incluso é unha competencia desleal cara a outros sectores que sí que teñen que pagar religiosamente, nunca mellor dito, os seus impostos. Máis preguntas de compañeiros, periodistas. Vou facer dúas, porque así eu creo que vamos a ir máis rápido. Lara Salgado, Radio Galicia, Cadena SER, di Feijóo que o Partido Popular leva os pactos no ADN. Agustín Hernández asegura que pola cidade pactaría con calquera, mentre os demais partidos queren votar ao Partido Popular das institucións. Como valora isto? E tamén, compañeiros de Europa Press, se confirman as tendencias das enquisas, ao Partido Popular sacaría varios concelleiros ao segundo. É partidario dun tripartito no goberno? Bueno, di Feijóo que o PP leva os pactos no ADN, pois que se faga a mirar, non? Porque, desde logo, non coñezo unha grande tradición do Partido Popular, nin no ámbito local, nin autonómico, nin estatal, de pactar nada. Mais ben o que coñezo é maiorías absolutas que se comportan de xeito absolutamente despótico, autoritario e, máis que absolutas, en moitos casos, absolutistas, como tivemos que vivir aquí tamén durante moito tempo, non? E di Agustín que estaría disposto a pactar con calquera por Santiago. Eu creo que a primeira parte da frase é verdad. Agustín Hernández eu creo que estaría disposto a pactar con calquera por seguir el de alcalde. A segunda parte pois me parece máis cuestionable, non? Ahora ben, creo que sinceramente é moi difícil, despois do que supuxeron estes 4 anos de Partido Popular, que haxa posibilidades de acordo de ningunha forza política hoxe prácticamente co Partido Popular. Eu creo que foron 4 anos absolutamente negros, que sufrimos unha profunda involución e un retroceso en moitísimos aspectos, que nunca un partido político lle fixo tantísimo dano á imaxe, o prestixio, a credibilidade desta cidade, o funcionamento da súa institución e, polo tanto, pois eu o que agardo é que, desde logo, non volva a repetir esa maioría absoluta do Partido Popular e, polo tanto, que poida haber outro goberno para a cidade. E habería tripartito no goberno? Insisto na pregunta de Europa Press. Apoiaría calquera investidura contra o Partido Popular? Eu creo que en política e, sobre todo, diante dun proceso electoral hai que ser moi claros, non? Quer dizer, non se ven aquí a xogar o póker, non? Sobre todo cando lle estás pedindo o apoio e a confianza a veciños e a veciñas. Eu creo que o BNG nese aspecto sempre falou moi claro, non? Do que dependa do Bloque Nacionalista Galego non vai a volver a gobernar o Partido Popular en Santiago. O sea, eu podo repetilo varias veces, podo dicilo máis alto, pero creo que non podo ser máis claro. A partir de aí, pois xa veremos. Xa veremos. Terá que falar a xente, terá que decidir que conformación
de corporación queren para Santiago e a partir de aí pues, habrá que avaliar a situación. Ben, hai dúas preguntas que vamos a resumir en unha serie, parece ben, porque Susana Grille nos pregunta: defende o BNG unha estación intermodal para Santiago de Compostela? E ao fío da estación intermodal sumamos tamén o que nos di Xosé Manuel, que é hosteleiro, cal sería a súa política en materia aeroportuaria? É dicir, estación intermodal, Lavacolla. Bueno, difícil de resumir. Do tema da Lavacolla comentei algo xa na intervención. Eu creo que hai que cambiar radicalmente a política aeroportuaria galega, se se pode chamar así, non? E creo que é un auténtico fracaso. De feito, se lembrades, Feijóo hai uns anos, cando lle preguntaron nunha entrevista, era unha campaña electoral, se hai algo no que cree que se debería pôr un suspenso, el dixo que se debería que pôr un suspenso, que se poría un suspenso en política aeroportuaria, non? E era verdad, merecía un suspenso. O problema é que daquela hoxe, e que pasaron uns cantos anos, pois non houbo propósito de enmenda, non? Eu creo que estamos nunha dialéctica pois, que é absolutamente suicida, non? Que temos unha nova instalación que costou máis de 220 millóns de euros, que ten capacidade para mobilizar 4,5 millóns de pasaxeiros e está estancada en 2 millóns. Temos unha competencia con 2 aeródromos, o de Vigo e o de Coruña, permanente, non existe ningún tipo de coordinación, non existe ningún tipo de política de especialización, e iso que nos leva é a perder a batalla sistemáticamente con Sá Carneiro, non? A Consellería de Turismo, cando discutíamos deso moitas veces na túa tertulia, sempre me dicía que, bueno, que o problema era a crise, non? Eu dicía, sí, certamente, a crise reduce as viaxes de negocio, reduce as viaxes de prazer, pero, oiga, é que en Portugal teñen unha crise bastante máis profunda daqui. E Sá Carneiro, nos 4 últimos anos, cada ano bate os récords históricos, non? Entón, non só será problema da crise, non? Nese sentido, eu creo que hai que reformular as cousas, non? Danse datos que son só medias verdades, porque é certo que o ano 2014 rematou con un récord histórico de pasaxe internacional, ollo que non de turistas, porque certamente se sobrepasaron os 450.000 pasaxes internacionais, pero hai que ter en conta que un tercio desas pasaxes son con Suiza. Temos 3 conexións con Suiza: Xenebra, Zúrich, Berna, xa non estou seguro. Bueno, 3 conexións con Suiza que ten menos de 8 millóns de habitantes. Podemos preguntarle a calquer hosteleiro se hai tantos suizos hospedándose nos seus hotéis. Evidentemente non. O que pois son emigrantes galegos que teñen voos máis baratos, que veñen en Semana Santa, que veñen no verán, que veñen en Nadal, non? Calquera que colla Ryanair para ir a Londres, pois verá o tipo de pasaxe que hai, sobre todo mozos e mozas, pois que por desgraza están traballando en Londres, que están estudando idiomas e máis. Por lo tanto, hai que relativizar tamén moito eses datos, non? Estación intermodal. Estación intermodal, bueno, eu creo que é o gran proxecto de futuro, para min un dos grandes proxectos de futuro que pode ter Santiago. Nós non o concebimos desde logo exclusivamente como a recepción da alta velocidade camiseta, non? Se fora eso, pois para mí sería bastante secundario. Para mí un proxecto de futuro porque implica outra cousa. Eu creo que é a peza clave para reformular toda a mobilidade en Santiago. Se nos conseguimos na ubicación actual da estación de Renfe baixar a estación de buses, facer que todas as liñas do bus urbano de Santiago, casi todas, pasen por aí, o sea, o que está ahora centralizado, Praza de Galiza, Rúa da Rosa, pasara por esa estación intermodal. O bus metropolitano, pois teríamos nesa estación intermodal un auténtico intercambiador, non? E o que posibilitaría que unha persoa que vende Bartamiráns, que vende Milladoiro, que vende Sigüeiro, chega con ese bus metropolitano, párase, co mesmo billete ten un bus urbano que pasa con moitas frecuencias, pode ir andando xa desde o ensanche, desde logo po comercio do ensanche sería unha revolución. Eu sempre digo aos comerciantes, non entendo como moitas veces non se dá máis a batalla por isto, porque non é indiferente que un número moi importante de visitantes no futuro cheguen a Santiago polo ensanche, que para ir a catedral da zona histórica teñan que atravesar o ensanche, e, por tanto, eu creo que é un proxecto absolutamente estratégico. E se fixera ben, que moito me temo que non se debe facer ben, sería unha oportunidade histórica para corrixir un problema de tipo urbanístico, non? Que é a ruptura que supuxo pois, un pouco tamén o ferrocarril respecto ao ensanche, Pontepedriña, a permeabilidade que podría haber en toda esa zona, incluso co futuro Parque das Brañas do Sar, e, polo tanto, pois, eu creo que é unha actuación absolutamente decisiva. Por desgraza, pois,
estes 4 anos do Partido Popular pois foron 4 anos absolutamente perdidos e de marear a perdiz, non? Escoitamos de todo aquí a cada alcalde, non? Uns que non se facía porque ali iba un aproveitamento que despois se demostrou que non iba, outros que dicían que había que facelo en Lavacolla, outros que dicían que non pola Marquesina, outros que sí, que non, que depende, e ao final 4 anos absolutamente perdidos. Hai un proxecto que gañaron un concurso, o proxecto de Herreros, pois que queda nun caixón e agora se comeza desde cero, non? Pois estamos no mismo punto, ou peor, máis ben, que hai 4 anos, non? Esa é a xestión do Partido Popular con respecto á estación intermodal. Alberto Branco, director de fotografía e cineasta, pregunta que pensas da peatonalización de certas rúas, léase a rúa de San Pedro. E ao fío, tamén lle traslado a pregunta de Santiago Martínez, de Francisco Asorei, vai pola línea, porque lle pregunta acerca dos barrios de Santiago como Almáciga e tamén as obras. É dicir, San Pedro, Almáciga e obras, no conxunto xeral. Vamos, urbanismo, vamos. Bueno, a primeira podo responder concretamente. Eu son favorable á penalización da Rúa de San Pedro. Creo que non se pode tomar decisións sin meditar e creo que decisións dese tipo deben ir amparadas nun plan de mobilidade global e un plan de mobilidade específico dese entorno, non? Pero desde logo no caso da Rúa de San Pedro personalmente non teño ninguna dúbida de que sería un acerto, non? Con respecto ao tema da penalización, nós polo que abogamos é por unha maior humanización de Santiago. Hai moita xente que, cando falamos desto, que pensa que estamos falando de peonalizar todo. Non é así. Algúnas rúas serán peonís, outras rúas, pois haberá un anchamento de beiras rúas para que polo menos poidan pasar 2 persoas cun paraugas abertos ou 2 persoas en cadeira de rodas. Noutros casos, pois será suprimir barreiras arquitectónicas non só para persoas con discapacidade, sino para persoas con mobilidade reducida, persoas maiores, persoas cun carrito de bebé ou cun carrito da compra, e en definitiva facer de Santiago, como dicía na intervención, pois unha cidade máis segura, unha cidade máis vivible e onde todos pois, nos podemos sentir un pouco máis cómodos e o protagonista realmente sexa o peón. Eu creo que aí gañamos calidade de vida, eu creo que se gaña para o pequeno comercio a medio e longo prazo, eu creo que o caso de Pontevedra é un exemplo clarísimo e desde logo a orientación global nosa vai nesa dirección. O tema da Almáciga, obras e demais, bueno, eu creo que a Almáciga é un exemplo de como non se deben facer nunca as cousas, non? Estamos falando de fondos europeos, fondos FEDER do proxecto Urbana Norte, que por certo é algo que conseguiu no seu día o Bloque Nacionalista Galego guerreando para conseguir fondos extramunicipais para poder facer actuacións en Santiago. Cando o PP fala sempre da herdanza recibida, casualmente se olvida desa parte da herdanza que non é menor precisamente, non? Pero que é unha auténtica chapuza. Eu hai tempo que non vin unha execución de obras tan absolutamente desastrosa. Dar unha volta ca directiva da Asociación de Veciños polas obras que se fixeron ali clama o ceo, non? E eu creo que eso foi unha constante en todo este mandato, non? Eu creo que hubo unha total improvisación, hubo un nivel de execución baixísimo, isto non o sabe moita xente, pero eu creo que é fundamental, non? No ano 2014, o grado de execución do capítulo 6 do capítulo de investimentos do Concello foi do 21,32%. Eso quere dicir de cada 100 euros que tivo o Partido Popular disponíveis para facer obras, para facer investimentos productivos, deixou sin executar casi 80. E iso é moi difícil de explicar. É moi difícil de explicarlle a veciños e a veciñas que petaron durante estes 4 anos na porta porque tiñan unha rúa que era absolutamente intransitable, porque necesitaban cousas que eran realmente urxentes, e a resposta que se atoparon sempre foi non, e non porque non hai cartos, non? E despois ves as contas e de 30 e pico millóns de euros que había para investimentos executaron 6,7 millóns, non? Eu creo que nese sentido a xestión foi nefasta e sinceramente creo que Santiago nunca estivo tan mal conservada. O sea, o estado das rúas, das beirarrúas, da limpeza, do alumeado público, nunca estivo tan mal atendido. Xa non falo de grandes investimentos, de grandes infraestructuras, xestión ordinaria pura e dura. Carlos Tarda Aguila, dende a Asociación de Hostelería, que le parece el uso de la nave 5 de la Plaza de Abastos como un elemento cultural gastronómico? Bueno, a posición do BNG sobre respecto á nave 5, pois creo que foi sempre bastante clara, non? Nos o que temos claro é que o que non se debe facer é desvirtuar o sentido e o espírito da Praza de Abastos. Esa para nós é a premisa fundamental. A Praza de Abastos ten que ser un mercado de proximidade, un mercado que oferta produto fresco de calidade
para a restauración e para a veciñanza de Santiago, e a partir de aí, que é o segundo punto de Santiago máis visitado despois da catedral, pois estupendo. Ahora, eso non pode desvirtuar o sentido originario da Praza de Abastos. Para esa nave 5, bueno, nós teníamos un proxecto inicialmente, cando tíamos responsabilidades de goberno, que era introducir un mercado seco, non? Un tipo de mercado que ofertara produto que non entrara en competencia nin cas froiterías, nin co peixe, nin ca carne da Praza de Abastos, pero que pudera ser unha oferta complementaria, non? Para que quen vai comprar o peixe ou a carne á praza porque quere ir á praza, inmediatamente non teña que ir despois a un súper, porque na praza non hai onde comprar pois, papel higiénico, uns cueiros ou unhas galletas, non? Que complementara iso. Bueno, iso non foi posible no seu día, pero en calquera caso creo que a opción pola que se vai a optar non é desde logo a mellor. Eu creo que Santiago, se hai algo do que non ten necesidade de máis bares e menos que directo e indirectamente pois teñan unha axuda pública, non? Porque acaban de investirse pois unha cantidad que non é pequena precisamente na restauración desa Praza de Abastos e son concesións, pois son os precios pois que creo que evidentemente non son os de mercado. Eu que creo que nese sentido o proxecto que plantexaba no seu día a Asociación de Hostelería pois era un proxecto creo que globalmente mellor para Santiago. Aí do que se trataba era pois certamente facer un espacio enogastronómico onde se pudiera poñer en valor produto de proximidade e de calidade do país, onde se puderan facer catas, onde se puderan facer degustacións, onde pudera haber pois, unha serie de cuestións sin ánimo de lucro e onde o beneficio e o momento económico que se pudera xerar volver a repercutir en campañas de promoción da propia cidade. Te pido máis esquemáticas posible as contestacións porque temos cada vez menos tempo e ainda quedan algunhas, gustaría que entrasen todas. Juan Carlos Muñiz, Colexio Oficial de Enxeñeiros Técnicos Industriais. Se vostede é alcalde, continuaría co convenio de colaboración recentemente asinado entre o Consello Galego de Enxeñeiros Técnicos e a FEGAM? Sí, eu creo que existe unha serie de convenios con este colexio, co colexio de abogados, con outro tipo de colexios e institucións, traballadores sociais, e eu creo que a inmensa maioría delas están en termos que son absolutamente razonables, non? Desde o noso punto de vista non hai ninguna cuestión que convidar a pensar pois, que é un convenio que non haxa que manter no tempo. Diego Boquete, que valoración faz do último mandato e concretamente da xestión do terceiro dos alcaldes do Partido Popular en 4 anos, Agustín Hernández? Bueno, a valoración do mandato xa máis ou menos creo que xa comentei, non creo que foi un mandato moi duro para todo o mundo, creo que moi duro especialmente para a cidade e para os traballadores e traballadoras municipais e afortunadamente pois, xa está nos seus últimos coletazos, non? E creo que vai ter consecuencias a medio e longo prazo, non? Porque eu creo que as institucións pois tamén lles pasa un pouco que nos pasa as persoas, non? Que gañar unha reputación, unha fama, un prestixio, pois é froito do traballo de moitos anos e de moito esforzo e perdelo pois se pode perder nos días, non? E eu creo que Santiago tiña moito prestixio acumulado ao longo de décadas e desde logo 4 anos sucesivamente saindo cara á opinión pública ao lado de casos de malas prácticas, de corrupción e, desde logo, de unha xestión pois, non precisamente boa, pois non é unha boa cousa, non? Eu creo que iso vai levar tempo e esforzo revertilo, pero, bueno, creo que é posible e, desde logo, camiñando noutra dirección, creo que é perfectamente posible. A xestión de Agustín Hernández, bueno, eu o que creo que hai que decir é que, por moito que el se empeñe en decir que o mundo comezou hai 9 meses, por desgracia para Santiago, este mandato non comezou hai 9 meses, comezou hai 4 anos. Non? E certamente houve un cambio moi importante de caras, ele é o terceiro alcalde deste mandato, pero non houve un cambio sustancial no fondo das políticas do Partido Popular. Antes falábamos do urbanismo, con De Roa pois intentou facer un grandísimo pelotazo na finca do Espiño que afortunadamente conseguimos paralizar ca presión política e social. Ángel Currás intentou facer outra operación parecida no Parque de Galeras que conseguimos tamén paralizar gracias á presión política e social. E Agustín Hernández, unha das primeiras medidas que tomou ao chegar ao goberno foi, como comentaba antes, pois transformar unha parcela que é pública, que estaba pensada para a vivenda de protección pública, para xente nova, en réxime de alugueiro, precisamente, sin opción de compra, porque está a 300 metros da catedral e se entendía que podía ser pois pasto da especulación,
pois convertila nunha parcela privada para a vivenda privada de luxo e mandar a vivenda pública pois a lamas de abade, non? Entón, bueno, cambian os alcaldes, pero non cambiou no fondo e en moitísimas cousas a forma de facer política do Partido Popular. Non sei se ao mellor está respondida a Lorena Tarrió, lle pregunta como afectaron os procesos judiciais a xestión diaria do Concello. Bueno, afectaron enormemente, non? Unha porque primeiro hubo unha quebra de confianza total entre o grupo de goberno e o conxunto dos traballadores e traballadoras municipais, e iso pois, nunca é bo nunha administración pública, pero despois tivo moitas repercusións prácticas, non? Estes días que temos bastantes reunións con asociacións de nais e pais, con directores de colexios. Claro, pensade nunha cousa, neste mandato houbo 6 concelleiras de educación. Hai veces que cando contas por aí a xente non o cree, non? 6 concelleiras de educación. Claro, hai directores ou presidentes de AMPAs que che din, mira, pois que a última xa ni nos presentamos, porque xa a quinta vez que nos presentamos e ensinamos o centro, non? Son consecuencias prácticas, pois son evidentes no que foi o funcionamento diario do Concello, non? E as dúas últimas, un autónomo no paro lle pregunta que opina sobre as reivindicacións de preferentistas, emigrantes retornados, ecologistas e feministas. E Rosa Valcárcel, administrativa, última pregunta, vostede criticou o plan de axuste, por qué? A ver, porque estas non son fáciles. Bueno, as reivindicacións deses colectivos, bueno, para nós foi unha bandeira, non? Porque o BNG sempre estivo en algún sitio que a xente máis desprotexida e máis desfavorecida, non? E nestes tempos que se fala moito de corrupción, eu creo que non se fala realmente en moitas ocasións da gran corrupción que en moitas ocasións é legal. E claro, cando sufrimos un proceso de bancarización das caixas de aforro e unha fusión absolutamente fraudulenta na que se insectan máis de 8.000 millóns de euros de cartos públicos e, por tanto, que salieron dos impostos pagados co esforzo do traballo de moitas persoas, a Nova Galicia Banco, para vendela despois a un banco estranxeiro por 1.000 millóns e no 2014 a banca remata con máis de 1.100 millóns de beneficio, pois se iso non é roubar, a min que me expliquen exactamente que é. Non? Entón, hai unha absoluta permisividade con ese tipo de cousas e, en cambio, hai unha persecución sistemática ás persoas máis débiles. No caso das preferentes en Santiago, ademais, foi terrible, porque estamos falando de persoas moitas veces maiores que foron absolutamente enganadas. Eu fun acompañalos moitas veces aos suicios, levámolos moitas veces ao pleno municipal, e eu creo que é unha demostración de dignidade e unha demostración de que a presión social, a contestación, manifestarse, claro que vale para algo, porque que ninguén se leve a ninguna dúbida. Se os preferentistas non fixeran o que fixeron, ou se non terían cobrado. O sea, e tamén rompo un pouco esa imaxe de Galiza como un pobo sumiso, choromiqueiro, non? Quer dicir, hai outras partes do Estado, Bankia, outras entidades, e xubo un sitio organizado, con unha presión social e con unha reivindicación potente e útil, pois desde logo foi Galiza. No caso dos emigrantes, pois eu creo que máis do mesmo, non? Eu eso que viví máis incluso directamente, que o meu pai foi emigrante en Holanda bastantes anos, el non tivo este problema, pero comentábame, non? Cando lle comentaba esta historia, dicíame, home, bueno, empregaba outra expresión. Dígala. Decíame que claro, decía, eu cheguei a ter 3 traballos ao mesmo tempo en Holanda, eu mandaba todo o que gañaba para casa, porque aquí non tíamos casi nin que comer, e cheguei a ter 3 traballos. Si me atopo non sei cantos anos despois que volvo ao meu país, que as plusvalías do meu traballo as invertín en abrir un negocio, en crear postos de traballo, riqueza, e me atopo con que algo que non me informaron, que non estaba debidamente comunicado, e me meten un palo cando son xubilado, cando teño unha pensión, pois evidentemente como non vamos a estar ao lado desa xente. E con respecto ao tema do plan de axuste, eu creo que é a gran falacia deste mandato, non? O Partido Popular intentou desde o primeiro momento facernos creer que chegaba un goberno en bancarrota, e iso non é certo. E agora intentan facernos creer que deixan un goberno bollante que sobra o diñeiro por todas partes, non? Superávit, non? Entón, nin antes estaba tan mal, nin agora está tan ben. Eu digo yo moitas veces aos concelleiros de Facenda, oiga, é que se iso fora verdad, vostede tía que pasar directamente a ser ministro
o presidente do Eurogrupo, porque nos acaba da crise moi rapidamente, non? O problema foi que no ano 2011, cando entra o Partido Popular a gobernar, hai un remanente de tesorería negativo de menos 1,4 millóns de euros. Pero Conde Roa empeñase en pedir un crédito para o pago a proveedores de 11,2 millóns de euros. Bastante máis do que realmente facía falta. Cal era o problema? Que o tipo de xuro era altísimo, eso acabase de demostrar agora, acabase de renegociar ese crédito co Banco de Santander e o Concello acaba de aforrar unha cantidad de diñeiro inxente. E eu podo te asegurar que o Banco de Santander non perde diñeiro, nin son, por suposto, as hermanitas da caridade. Non? Era un moi mal negocio a longo prazo, non para investimento productivo, sino para gasto corrente, e ademais que implicaba precisamente isto, un plan de axuste que era unha serie de recortes que se cebaron sobre todo nos traballadores e traballadoras municipais. Evidentemente non facía falta. Cal era a intencionalidade última? A intencionalidade última era ter liquidez. Ter liquidez para poder executar toda unha serie de cousas que entendía o Partido Popular que lle beneficiarían políticamente. Non? Que foi o que aconteceu? Que cando o Partido Popular pon na balanza os intereses colectivos do Concello e da ciudadanía e os seus intereses particulares, pois sempre ten claro cales priman, e nese caso foi evidente. Rubén, respondió usted a 18 preguntas. Agradezco, por supuesto, a todos los convidados que preguntaron a Rubén Cela, también a Rubén Cela por ser tan conciso, en la que, bueno, a veces é difícil, verdad? Rubén Cela, candidato a alcaldía de Santiago de Compostela polo Bloque Nacionalista Galego, agradezco moito. Por supuesto, a este Fórum Europa Tribuna Galicia, este encontro. Clausura el acto Luis Álvarez, director regional de Banco Pastor. Gracias, Ramón. Buenos días a todos. Desde Banco Pastor, el Grupo Banco Popular y desde Audasa Grupo Itinere queremos agradecerles la presencia de todos ustedes en este acto. Agradecer a doña Margarita Ledo su acertada presentación de nuestro ponente, que nos ha permitido conocerle mejor. Y agradecer de forma especial a don Rubén su acertada exposición, el que nos haya presentado buena parte de su programa hoy aquí y, por supuesto, desearle muchísima suerte para las próximas elecciones. Muchas gracias y buenos días.